Boas tardes a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario xoves 16 de xaneiro de 2020 ás 20 horas. O primer punto do día é a aprobación da proposta de convenio de colaboración coa Xunta de Galicia para a convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios por acceso á escala básica categoría de policía do Corpo da Policía Local. Primer turno de intervención, señor Carlos. Señor Velo. Señor Velo. Primera intervención. Sí, vale, gracias. Sí, ten a palabra. Sí. Quero facer unha salvedade que a lei dice que coa convocatoria do pleno haxa de acompañar a acta do pleno anterior. Claro, aquí non ven, non se pode votar, pero quero que conste en acta que sempre fixen e dixen e pedín que se cumplir a lei. A lei dice que hai que acompañar a acta xunto coa convocatoria pleno. Bueno, entón agora paso ao punto, alcalde, paso ao punto, dunha vez feita esta salvedade, paso ao punto de o convenio ese. Vale, de acordo, non teño máis que dicir. Se hai algunha anomalía, ao largo da exposición pública xa se verá. Vale, gracias. Señora Dores. Raquel. Sí, vale, gracias. Ben, dende BNG entendemos que hai dúas maneiras de facer un proceso selectivo de... Bueno, entendemos non, é así, de policía local. Acollerse así por medio desta axencia, facelo por este convenio da Xunta, é unha decisión deste goberno. Digo, vos sabedes os criterios que tedes para optar por esta vía e non por outra. E dende BNG o que imos é absternos porque non entendemos, sempre estamos dicindo que os concellos que cada vez teñen menos autonomía, que se está baleirando de competencias, e entendemos que esta é unha forma precisamente deso, de baleirar de competencias o concello, e por este motivo ímonos a abster. Grazas. Vale, moitas gracias. Sí. Luis. Boas tardes a todos. A intención pola que se fai así é para, contando ca experiencia e ca oportunidade que ofrece a Axencia Galega de Seguridade, Academia Galega de Seguridade, para levar a cabo estas probas, e xa que isto non lle costa nada ao Concello, non ten ningún tipo de carga económica, e bueno, co persoal co que estamos contando no Concello, que é sabido que non nos sobra por ninguna parte, pois entendemos que é mellor que o fagan eles, que é máis, incluso máis plural, se cabe, e non hai outra motivación. Simplemente iso, é un traballo que ven facendo a Academia, non só con este Concello, se é algo que xa desde a FEGAN se ten solicitado e está facendo con moitos concellos, e o que se fai é por o que acabo de mencionar, nada máis. Sí. Vale. Muchas gracias. Yo solo pensaba que eso se hacía para garantizar la libre concurrencia de la gente y no fuera dirigida a la oposición, que era por lo que nos gustaba a nosotros, con lo cual nos vamos a abstener. Empezamos co segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Hola, boas tardes. Bueno, nos realmente vámonos a abster por unha razón, e é que non temos un informe de necesidade, non temos unha comunicación previa de que exista, de que o servicio da Policía Local, independentemente da opinión que podamos ter a título particular, interesa que exista un informe de Secretaría con respecto ás necesidades que o corpo ten. Polo tanto, como non temos conocimento nin información ao respecto da necesidade da convocatoria, non se nos foi comunicado e, polo tanto, vámonos a abster tamén. Gracias. Vale, señor Velo, ten a palabra. Aquí hai un problema con a escasez de policía municipal,
porque moitos jubiláronse, e indudablemente hai que resolver este problema, porque aquí o Concello non funciona sin a xente correspondente. E esa área da Policía Local está escasa de personal. Pero, sí, o que me gustaría a min que se me explicara un pouco porque non se fixo a comisión aquí, porque antes, aquí o Concello, eu non sei se cambiou a lei, quero que se me explique, porque cando estaba hai anos, cando eu era alcalde, pois resulta que o alcalde presidía a comisión, pero os que estaban na comisión de selección eran pois o secretario, un da Xunta, outro do tráfico, en fin, pero quen presidía era o alcalde. Non sei eso se cambiou. Cambiou eso. O Concello non ten nada que dicir aquí. Actualmente os políticos non poden formar parte dos tribunais de selección, por lei. Os políticos actualmente, por lei, non forman parte dos tribunais de selección. Nin tampouco o alcalde presida. Pois menos vamos para atrás en democracia, polo que vexo logo. As propias leis van recortando a autonomía local. Pero, bueno, se está así a lei, non podemos quedar sin policía. Entonces, non vou a absterme nin votar que non, vou votar que sí, por unha cuestión de necesidade. Por unha cuestión de necesidade. Non me gusta o procedimento. Delegar as competencias de autonomía local na Xunta. Pero iso xa se ven facendo desde hai gobernos de atrás que estuvo en contra disso. Tamén a disciplina urbanística delegar sobre a Xunta. O do centro de salud, que éramos nós que recibíamos 25 pesetas daquela por cada paciente, por cada ciudadano beneficiado da sanidade, e encargábamos de limpiálo e condicionálo ao centro de salud. Tamén se dou esa transparencia á Xunta. Pero vamos a ver, despois de aquí, en outros casos, vimos reclamando competencias. Eu non sei, a ver se defendemos a autonomía local, ese é o primeiro. Pero, claro, a Xunta, todo o poder central, quere ser ainda máis poder. E o central pode ser o centralismo de Galicia como o centralismo de Madrid. Pode ser máis como centralismo a Xunta de Galicia co goberno central. Porque se podíamos analizar a cantidad de competencias que lle quitaron ao Concello, aos concellos é unha cousa que non sei como a FEGAN non se revela. Ese é un problema grave. E desde logo, se queremos democracia participativa, habrá que practicala. Se non, así, a onde vamos a parar? Cada día recortando leyes de participación. Agora vai a elegir a Xunta, non elegimos nós. Incluso pode haber os enchufes pola Xunta. Meternos aquí ao mellor o que nós non conocemos. Iso non pode ser. Bueno, eu anunciei que iba a votar a favor, pero votar a favor non quere dicir que usted de acordo coas cousas que están, tal como van. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores. Si, non, só un apuntamento, porque están vostedes falando de cubrir plazas que poden estar vacantes no corpo da Policía Local. Podo sumarme ás distintas opinións que hai aquí ao respecto. En canto ao modelo que vostedes escollan é o modelo de selección que consideran oportuno, para iso están no goberno, pero que sí que quero aproveitar a oportunidade que estamos falando de cubrir prazas de persoal neste Concello, que no seu día se falou de cubrir máis prazas en outros servizos, cando nós no primeiro pleno desta legislatura falamos de que non era necesario un gabinete de propaganda, sino que era necesario cubrir as distintas coberturas de plazas de personal funcionario. Aproveito a oportunidade que hoxe estamos falando de cubrir necesidades nos servicios municipais para que se axilice a cobertura daquelas plazas que están en estes momentos vacantes e aquelas necesidades que son importantes para o noso Concello. A Policía Municipal é da que estamos falando agora mesmo, pero como ustedes saben, hai moitas que se deben de cubrir, polo tanto, sexa polo método que sexa, axilicen a hora de dar cobertura a estas prazas para mellorar os servicios
no noso Concello. Son moitos os concellos que están iniciando ese tipo de procesos, polo tanto, insto o Goberno Municipal para que o fagan nos máis departamentos deste Concello. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel. Moi breve, simplemente quería saber se este tipo de proceso selectivo foi acordado ou foi falado co comité de empresa. Grazas. Vamos ás votacións. Votos... Vale. Vamos a ver, mira, se decideu o tema deste proceso porque, como ben dicía vostede, cada vez máis concellos, como dicía a señora Dores, cada vez máis concellos están adherindo, porque é máis áxil, e non só eso, sino hai muitísima, no tema das policías locales hai muitísimas impugnacións, incluso polo cronometraxe nas probas físicas, ten que ser xente titulada, bueno, que o sabrás mellor. Entonces, é máis limpo, máis áxil, e simplemente por ese motivo, non hai outro motivo polo cal. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Como quedou? Queda aprobado. Aí fai falta maioría absoluta. Bueno. Entonces... Moi ben, pasamos ao punto número 2, moción presentada polo Grupo Municipal de Boiro Novo, mixto para a instalación de puntos de recarga para vehículos eléctricos. Empezamos o primer turno de intervencións. Señor Carlos. Señor Velo. Paso este punto. Señora Dores. Señora Suárez. Señor Ruiz. Señor Diez. Vale, segundo turno. Señor Rodríguez. Terei que presentar a miña moción. Sí que levantei a man. Sí, perdón. Bueno, pois, a ver, a proposta, como vostedes saben, especialmente entendo que o Partido Socialista, tendo en conta directrices, incluso que o propio, e estudios técnicos que o propio Ministerio de Medio Ambiente está realizando, que na vindeira década se estima que o 15% dos vehículos que estén no mercado automobilístico van a ser eléctricos puros e o 30% dos vehículos que van a estar no mercado van a ser híbridos enchufables, e consideramos que é o momento de ir pensando en facer unha planificación, de ir colocando a través de calquer tipo de acordo existente coas distintas entidades que correspondan puntos de recarga para vehículos eléctricos. Algo que parece que está tan lonxe, pouco a pouco temos que ir vendo e dando os pasos para o futuro. Non hai máis que cruzar a fronteira a Portugal, así como estás en Valença do Miño, xa podemos ver, incluso algunha destas fotos que trouxe na moción, como están colocando en unha vila, como pode ser Valença do Miño, que estamos falando de 20 e pico mil habitantes, e está chegando a acordos para establecer estes puntos de recarga nos nosos concellos. Creemos que é importante que por parte do Goberno Municipal se calendarice, se faga un plan para buscar este tipo de servicios aos veciños e as veciñas do noso concello que queiran adquirir un vehículo destas características que, evidentemente, sexa limpo e que sea máis apropiado e máis con respecto ao medio ambiente. Si nós, que somos o goberno, o sea, os concellos, que somos os primeiros que temos a capacidade de poñer o que son as nosas vilas, puntos accesibles para que se poda dar este servicio á cidadanía e non somos nós os impulsores para ir marcando un plan de actuación nesta liña, evidentemente, os veciños e as veciñas que queiran facer e adquirir este tipo de vehículos, pois terán difícil poder
adquirilos e ser algo apropiado para un vehículo de mobilidade apropiada. Por iso, entendendo que xa dende xuño do ano 2019 xa hai unha línea por parte do Ministerio que vai encamiñada a este tipo de medidas, ademais de vendo que hai experiencias das que se pode copiar e das que se pode trasladar positivamente ao noso Concello, pois creemos que é importante apoiar esta moción. Penso que non é tan lonxe, non vai a ser tan lonxe o que esteamos vendo este tipo de vehículos nas nosas rúas e, dende logo, é importante que vayamos tomando medida dende as corporacións municipais que, ao final, al cabo, somos os que temos a propiedade das rúas e dos espacios para poder poñer este tipo de instalacións. Moitas gracias. Ahora sí que empezamos o segundo turno de intervención. Señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Bueno, desde Ciudadanos vamos a apoyar a moción de Boiro Novo porque entendemos que os concellos, as entidades locales, como outras de outro ámbito superior, deberían ir por diante no cumplimento se non no cumplimento, polo menos debería ir parello no respeto das normativas medioambientais de calquera outra índole, pero en este caso falamos das medioambientais de carácter europeo, entendemos que non só non se vai por diante porque a estas alturas é evidente que hai vehículos eléctricos circulando polas vías e non temos puntos de recarga. Entón, unha vez máis, a Administración vai a remolque dos tempos. Entendemos que ten todo o sentido e, ademais, cando se plantexa de maneira que pois nen sequera se faga dunha maneira generalizada, senón que se empece a mostrar un pouco o camiño e a dar os primeiros pasos para contribuir á mellora medioambiental do pobo, pero tamén do planeta. Gracias. Moitas gracias. Señor Velo. Sí, tamén vamos a apoiar esta moción, pero eu lle pediría, aparte disso, non vou estenderme nas ventajas de toda esta cousa, porque senón podríamos pasar aquí a 1 da mañá. Xa se explicou a ponente, este simplemente cos coches eléctricos veñen por aí, enchufan, aí onde haxa un sitio onde cargar, e listo. En vez de ir á gasolinera, pois van ao aparcamento ese onde haxa un enchufe. Por isto lle suxero ao alcalde que, porque hai ali un comercio, non me acordo como se chama, onde a mancomunidade, polo Pablo Iglesias, da mancomunidade Pablo Iglesias, que está facendo a esquina, por ali, nun edificio de España, que ten un comercio de aparatos de seguridade, e iso, díxeme a min, se podría solicitar un aparcamento ali para poñer un enchufe el, para quen quixera a cargar ali. Por iso eu, seguindo a proposta deste señor, diría yo ao alcalde que puxera un bando a todo comercio estratégicamente situado pode ter un aparcamento se pon o enchufe. Así non lle costa nada ao Concello e se sirve aos ciudadanos. Aí, porque según quero facer que hai que, non sei se presentou a solicitud ou non, pero eu dixen que ia presentara, que me parecía interesante. Entón, ao Concello non costa nada, e se caso un servicio. Se limita, collen os sitios estratégicos, e iso é bo tamén para non só para o cliente, sino para a modernidade. Hai que ter en conta que non hai que ir a Portugal, sino que hai en Sada, hai xa uns 10 puestos deses. O que non sei eu se foron unha iniciativa privada ou foi o Concello, pero aí hai 10 puestos de enchufes. O sea que os gallegos, bueno, somos case portugueses. Pois nada máis. Tomamos nota, señor Velo. Señora Torrado. A vista de que o Goberno non expón no primeiro turno a opinión que mantén, nin o puxo na Comisión Informativa, nin tampouco expón aquí dentro do Pleno, pois malamente podo dar máis argumentos para que convencer ao Goberno municipal e ao resto de grupos
da importancia que ten para o noso Concello poder contar con este tipo de instalacións. Recalcar que é importante que os 2 aparcadoiros, que de paso aproveito para recordar que se abra o aparcadoiro da Boqueira da Negral, tanto no da Boqueira da Negral como no do propio Concello se poña un punto destas características e tamén que se busquen aqueles espacios que o dominio público, as aceras, as beirarrúas e máis as rúas son competencia municipal, co cal é dominio público, sea unha gestión iniciativa do propio Concello, sexa unha iniciativa de outro tipo de entidade, pois ten que contar sempre co visto place do Concello. A intención desta moción é ir nós por diante e ir dando unha mensaxe á cidadanía, tanto os que adquiren este tipo de vehículos ou que teñen pensado que son sensibles co medio ambiente a hora de adquirir este tipo de vehículos, e tamén aquelas iniciativas que podan xurdir no noso Concello para instalar este tipo de instalacións que, dende logo, benefician claramente o medio ambiente. Isto non quer dicir, aínda que o vayan a dicir, que hai moitísimas medidas para incidir no medio ambiente no ámbito local. O mes pasado foi o tema das recollidas de aceites, tamén a través dunha moción presentada por Boiro Novo, podemos observar como a cidadanía está contenta con ese servicio que se lle pon á xente e ás familias para poder ser consecuentes co medio ambiente ou outro tipo de propostas que están xurdindo. Por iso, agardo contar co respaldo da Corporación Municipal para esta iniciativa. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez. Gracias, señor presidente. Dende Benegá manifestar o noso apoio a esta moción. Entendemos que a Administración local, os concellos, están para dar servicios á veciñanza. Os coches eléctricos son unha realidade, son un sector que está en auxe, ademais do que xa se comentou aquí, do máis respetuosos co medio ambiente. Entendemos eso, que o Concello debe dar ese servicio e por eso imos apoiala. Gracias. Moitas grazas, señor Ruiz. Sí, dende o Goberno decir que non hai de que convencernos porque somos xa membros convencidos desta proposta e desta religión. Coincidimos co que plantexa esta moción de que o futuro fala de vehículos híbridos ou 100% enchufables e que estaba xa na nosa folla de ruta poñelos en servicio. Estudiaremos en próximas datas as liñas de axuda que podamos ter para plantealos e incluso facendo unha pequena pescuda xa fomos quen de saber que hai incluso empresas suministradoras que axudan á instalación de estos puntos. Entón, estudiaremos todas as posibilidades que teñamos para ofrecer este servicio o máis rápido posible, pero por suposto que vamos a votar a favor da moción. Muchas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz. Muchas gracias. Bueno, a anunciar antes de nada, porque después de lo que voy a decir a lo mejor se pueden malinterpretar mis palabras, pero van a ser constructivas, críticas, pero constructivas, que vamos a abstenernos. La recarga será gratuita. Yo creo que a nadie le regalan la luz. No sé si el Concello de Boiro la va a regalar. Las que hay hasta ahora de recarga, tengo entendido que tienen que pagar los señores. No sé cómo pagan, que yo no tengo un coche eléctrico. Lo que dice el señor Velo está bien, pero es un negocio más. Es lo que van a ser el día de mañana las electrolineras. Que los coches esos tendrán que ir a recargar, no a las estaciones actuales que hay de servicio, a las gasolineras, tendrán que ir a las electrolineras. Es más, ya hay un Real Decreto en que obliga a las gasolineras, que no sé el número de litros que venden, que creo que es a finales del año 2020, aquellos que sobrepasan un número de litros les obligan a colocar unas recargas para esos vehículos. No sé exactamente los litros, pero bueno, lo leí hace poco y sé que eso está previsto ya tal. Habla usted, señor Ruiz, de ayudas de las empresas. Hombre, el que te va a vender el producto lógico que ayude. Ya debería ponerlos gratis, a ofrecerse a todos los ayuntamientos de España, pero todas, o sea, hacer cola aquí desde la antigua Fenosa, Naturgy ahora, Iberdrola y todo. O sea, deberían hacer cola ya para colocar y pedir ya sitios. ¿Cómo no? Joder, eso no lo dudamos. Lo que me extraña que ustedes, siendo progresistas, reformistas,
no se quejen de los coches eléctricos. Me extraña. Ustedes saben que el vehículo, sobre todo los vehículos en lo conocido como utilitario, aquí en España fue una revolución, el famoso 600, igualaba a las clases más desfavorecidas porque podían adquirir esa movilidad que no tenían antes. Me extraña que hablando ya que se recarguen esos coches, que por cierto son muy caros, en comparación con el utilitario, no se pida que haya ayudas por parte del Gobierno para ese cambio de utilitarios. O sea, me llama la atención, ¿no? O sea, esa contradicción, contradicción ideológica más que nada, ¿no? Es decir, somos verdísimos, pero esa lucha de clases, esa que las clases habían alcanzado, esa igualdad en la movilidad, ahora mismo van a volver a perderla. Porque ¿cuánta gente va a poder adquirir un vehículo eléctrico? Hombre, mire, creo que leí el otro día que el Tesla, el Model 3, creo que vale 36.000 euros. No es un vehículo barato. Hoy compras un Dacia creo que por 6.000 o 7.000. Por cierto, un Dacia que es uno de los coches que más se vende. Eso quiere decir algo. Bueno, pues yo creo que desde gobiernos de izquierdas, además ahora que hay un gobierno de izquierdas, se le debería exigir para ese cambio de utilitarios, para que siga igualando la movilidad a las clases, pues que haya unas líneas competitivas y que vayan en función a la renta. Vaya, me estoy volviendo socialdemócrata. No, ustedes ya van más allá, están en la extrema izquierda. Pues parece que sí. Entonces, pues bueno, esas son las cosas que quería decir al tema. De todas maneras, nos vamos a abstener en cuanto al asunto y no tengo nada más que decir. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG sobre a adopción de medidas para a conservación das praias. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Torrado, señora Soar, ten a palabra. Sí, bonito. Ben, esta é outra das medidas para mellorar o medio ambiente. Decir que o litoral de Boiro, pois eso, está, aínda que non se vexa, pero está moi cheo de botellas, de plásticos, de todos os residuos que poda traer o mar. Sabemos agora, grazas, que está de moda agora tamén, o combatir o grande problema da crise climática. Entón, entendemos que aquí aportamos nesta moción dous acordos, leo textualmente, e entendemos que serían unhas medidas básicas para aplicar durante todo o ano. Sería proceder a elaborar un plan de vigilancia e limpeza do litoral do Concello de Boiro que non se limite ou circunscriba a momentos concretos do ano, buscando así mesmo unha maior implicación da cidadanía no respeto á natureza, coa colaboración o posible daquelas entidades que teñan unha especial vinculación ao mar. E segundo, que polo Goberno municipal se coloquen sinais informativas dando a importancia que ten de ter en condicións as praias e areais do noso Concello durante todo o ano, con mención expresa as infraccións e sancións posibles para que non actúe con respecto ao medio. Insisto, xa non é unha cousa estética, xa non é unha cousa polo turismo, é unha cousa xa necesaria e que, coste o que coste, pois habería que tamén empezar a ter conciencia desto e limpar no máis posible as praias. E mención especial a zona de Neixón, onde xa non é só os residuos que trae o mar, e ali hasta hai, en algunhas zonas, restos de construción, hasta alguén tirou incluso as patacas esas que estaban infectadas fai uns meses, que decir, cousas que non se pode permitir. Grazas. Moitas grazas, señor Soar. Señor Ruiz. Sí. Ben, dentro do Goberno, gustaríanos votar a favor desta proposta, pero tal como está redactada resulta-nos un pouco ambigua. Si ben estamos totalmente de acordo con elaborar, como di, un plan de vixiancia para o cuidado da costa e das praias e a colocación de sinais informativas que indiquen a protección desta zona, sí que nos resulta, o que nos traslada máis dúbidas
é o que plantean da limpeza do litoral que non está enfocada só ao verán. Non sei se o que se pretende é que se manteña a limpeza das praias durante todo o ano, igual que no verán, porque eso entendemos que económicamente é inviable. Entonces, gustaríanos que nos aclarara ese punto, si se trata de unha limpeza puntual en algún momento concreto do inverno, pois, home, sería asumible, pero manter as nosas praias no lugar onde estamos a vivir. No inverno como no verán, repito, eso, si se fai un pequeno estudio e se solicitan uns mínimos orzamentos, é totalmente inviable. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Diéguez. Empezamos co segundo turno de intervención. Señor Rodríguez. Bueno, desde Ciudadanos vamos a apoyar a moción porque somos coñecedores de que o sector marisqueiro plantexou esta demanda dende hai anos xa. É dicir, sí, estou de acordo co señor Ruiz en que non é asumible manter o mesmo réxime de limpeza do verán, pero penso que non se trata deso. Trátase de que no momento, estáse falando de verquidos incontrolados en un momento determinado, estáse falando de que cando hai situacións de temporal, ás veces atopamos animales mortos que están nos areales durante moitísimo tempo, ou incluso restos de mexilloeiras ou de calquer tipo de residuo que chegan ás playas e estamos acostumbrados a velos aí depositados durante meses. Redes plásticas, etcétera, etcétera. Entón, insisto, unha vez máis, eu creo que hai que ser conscientes de un pouco do peso económico que o sector marisqueiro ten no noso concello e todas as medidas que redunden no seu apoio e na súa defensa, entendo que deben de ser moi a considerar. Creemos que esta é importante porque, ademais, como decía ao principio da intervención, é unha demanda antiga do sector marisqueiro. Por lo tanto, insisto, imos a apoiar a moción. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Bueno, claro, eu vou apoiar a moción esta porque según a limpieza que se ve nun pueblo ou nunha casa, se ve a educación de quen a habita. E Boiro está sendo un ayuntamento bastante atractivo, a pesar de todo, porque antes se limpiaba a playa un mes ou dous cada ano, e incluso os váteres que se construíron cando Deira era alcalde e era o delegado de turismo, pois abrían solo para os turistas. Eu non quero tratar aos ciudadanos peor que aos turistas, pero hai que o turismo é unha fuente de ingresos, é unha carta de presentación un pueblo limpio, ben cuidado, coas súas plantiñas e todo isto, iso atrae moito. E a prova temos en as zonas turísticas. A Boiro, se queremos razonar políticamente, Boiro é o ayuntamento mellor planificado de Galicia. E temos un moi bo territorio, unha zona plana, 37 km de costa, unha zona plana, unha montaña con ríos, petrolíferos, e temos unha cantidad de cousas que temos que poñer en valor. E iso necesita cuidados. E iso, ademais, é ingresos para a hostelería e o comercio de Boiro, que a veces parece que non vexo ninguna intervención de organizacións de hostelería ou do comercio que reivindiquen este tipo de cousas, de limpieza. Solo aparece por aí algún francotirador que fai ben, no Facebook, e a veces non moi amables, pero non cabe duda que hai que limpiar ben, que é o mismo como todo. A limpieza é unha fuente de educación. O abandono trae porquería. E os contenedores hai que meter mano porque non hai dereito a que haya contenedores de plástico, de orgánicos, de papel, de botellas, de cristal, de todo,
é que boten todo no mesmo contenedor orgánico. Eso hai que perseguirlo. Ese é civismo. Eso non é perseguir, é civismo. É educación. Porque eso, despois, estamos pagando a Ecoembus varios centos de miles de euros para seleccionar ese material. Estamos pagando os ciudadanos de Boiro. Estamos pagando todos. A xente non é conciencia, non ten conciencia deso. E por qué? Porque hai uns desaprensivos que revolven todo, tiran todo onde lle cadra. Hai xente que sí, bota separado, o plástico nun lado, e todo que eu vexo, pero tamén vexo que é eso. Entón, esa limpieza de playas, contenedores e toda esa cuestión, presentaron a nosa carta de presentación do Concello de Boiro para facela evitable, porque se empeza a vir moita xente a comprar aquí, a vivir aquí. Hai moita xente de fora, de León, de Salamán, de Valladolid, de Vascongadas, e cada vez máis. Se lle damos apoio a este tipo de cousas, e seguimos desarrollando o plan urbanístico, está todo parado, desde que eu marchei aquí de alcalde, que eu digo como dato, non como, hombre, sinto-me orgulloso, pero non é para estar dicindo que foi un alcalde, é para dicir un dato. Parouse o desarrollo do urbanismo de Boiro. Non se abriu unha calle máis, sí, abrironse unhas dos chalés aí abaixo, para ir para os chalés, pero na máis. E isto hai que seguir desarrollando para fazer un pueblo atractivo, a sentirnos máis orgullosos dele, máis ainda. Nada máis. Bueno, Moitas gracias, señor Velo. Señoradores. Sí. Bueno, eu, en canto a dúbida que lle genera ao portavoz do Goberno Municipal, tampouco entendo demasiado, porque tal e como está redactado, hasta creo que deixa bastante claro e aberto o BNG, porque, claro, instar ao Goberno Municipal a que proceda a elaborar un plan de vixianza e de limpeza do litoral. Hombre, os compañeros do BNG sei que son traballadoriños, e o digo con todo o cariño que lles teño, pero o Goberno estará para traballar e para concretar o plan. Entón, o que está claro que aquí hai unha vontade de ir cara a unha dirección, que é unha dirección de non circunscribir a limpeza das praias exclusivamente para dar servicios turistas, sino que tamén para que disfrutemos da calidade de vida dos veciños e das veciñas de Boiro dunha playa limpa, e que evidentemente ese plan, esa calendarización, esa búsqueda de presupostos e de buscar as partidas presupuestarias correspondentes para dotar dese plan, pois evidentemente é competencia do Goberno Municipal, que para iso está no Goberno. Repito, instar ao Goberno Municipal a que proceda a elaborar un plan de vixianza e de limpeza do litoral do Concello de Boiro, que non se circunscriba solo aos momentos do verán. Para min, creo que é claro que a intención é que o traballo que facemos os grupos que estamos na oposición é marcar liñas por onde ten que camiñar o Goberno Municipal, pero evidentemente non hasta o punto de unha concreción que é unha responsabilidade clara e directa do propio Goberno Municipal. Polo tanto, dende Boiro Novo, ímonos sumar a calquer iniciativa que vai encaminhada para a mellora da limpeza, sexa das praias, sexa, como decía o señor Velo, e como están demandando moitos veciños e veciñas do noso Concello, como é a limpeza dos colectores do noso Concello, dos distintos colectores e dos distintos puntos que existen no noso Concello. Sexa como están exixindo veciños nas zonas de Robustiano, Pérez del Río ou ben na Rúa de Rañó, co problema que está habendo neste momento de plagas de ratas que está afectando claramente a saludabilidade desa zona. Sexa cal sexa a moción que vai encaminhada a instar medidas de mellora da limpeza do noso Concello e da salubridade pública das nosas vías e dos nosos espacios públicos, pois, evidentemente, contan co apoio de Boiro Novo, como non pode ser de outro xeito. Moitas gracias, señor Torrado. Señor Soar. Sí, no da periodicidade é o que acaba de contar a compañeira Dores, insistir en que o fondo da moción é, desde o punto de vista incluso da saúde, hai informes que din que xa estamos consumindo, cada ser humano está consumindo a semana a cantidad de plásticos dunha tarxeta de crédito. Quer dicir, todos estes plásticos e todos estes materiales que quedan nas praias, que se degradan, que pasa aos peixes e que despois comemos os peixes, pois evidentemente acaban no noso organismo. Entón, eso, insistir en que é xa de algo xa de saúde pública. Grazas. Moitas gracias. Señor Ruiz.
Ben, pido disculpas por non entender perfectamente o que quería trasladar esta moción. Felicito aos compañeiros do de Boiro Novo por entendela como fan, pero entendemos dentro do Goberno e dentro da acción de Goberno que nos toca a levar a cabo aclarar certos puntos. Si se pretende, repito, o que dixen no meu primeiro turno de intervención, se se pretende unha limpeza tan exhaustiva como no verán para, como di a moción, que durante ou cando menos así veña sendo tempo de ditos espazos só se limpen e arromben asiduamente durante o período estival e en datas próximas ao mesmo, por considerar que é nestes momentos onde se fai o maior uso dos mesmos. Pois ben, dentro do BNG de Boiro entendemos que os espacios públicos do noso Concello deben de estar, sobre todo, en primeiro termo, a disposición das veciñas e veciños en óptimas condicións. Bueno, considerei oportuno aclarar que se esas óptimas condicións se circunscriben a todo o ano, pois, repito, económicamente non é viable. Penso que é coñecido por todos que non pode ser así. De todas maneiras, pois, bueno, pois, vamos a apoiar a moción para eso. Podo facer unha aclaración? Porque, home, señor Ruiz, xa leva vostedes uns anos de concelleiro, está no goberno, debería de saber que das mocións o que se aproba é o que ven na parte dos acordos, non na exposición de motivos. Simplemente aclarar eso. Grazas. Pero a exposición de motivos forma parte da moción. Se me surge unha dúda, perdone vostede, pero terei que pedir unha aclaración. Eu entendo que desde a súa posición é moi fácil redactar e propoñer, pero eu, como goberno, terei que ter máis cuidado co que vou a aprobar ou non aprobar. Entón, cando solicito unha aclaración, repito, pido disculpas de novo, gústame que me dean. E que se me aclare o que pido. Eu podo pedir. Agora, se se me quer facer, faíseme, e se non se me quer dar, non se me dá. As praias que se limpen con máis asiduidade. Agora, con canta asiduidade é o que ten que ver o goberno que pode meter no plan. É que penso que non é tan complicado. Bueno, pois esa é a aclaración que me tiñan que facer. Eu simplemente dixen se o que vostedes pretendían con esta moción era manter o nivel de limpeza que se ven facendo no verán a disposición dos veciños no inverno tamén. Feita a aclaración, listo, vamos a votar a favor. Muchas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz. Nosotros vamos a votar a favor, que lo tenemos todo aclarado. Muy bien. Sí. Eu propoño unha cousa que coa cofradía que están limpiando eles precisamente o argazo moitas veces para que nos asfixie o marisco, facer convenios con eles e se pode levar mellor isto. Non se pode negar a mellorar as cousas, Si despois é imposible, xa se ve imposible. Pero así de antemano hai que aceptar os retos. En algún día tendrá que o Concello de Boiro temos que ir pensando en que non podemos ter as playas con mal aspecto, aunque sea todo o ano. Porque todo o ano tamén hai turismo, como hai noutros sitios. Aquí non está ainda a cousa preparada, pero no inverno tamén hai turismo. Hai turismo cultural. Muchas gracias, señor Velo. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, moción mira, perdón, unha cuestión de orden antes de pasar a este punto, porque eu propoño que se elimine por estar desfasado xa no tempo, porque a moción esta que presenta o Partido Popular fai referencia a con quen dialogar ou non para formar goberno, no momento en que xa está configurado, non entendo que haxa que teñamos que perder o tempo aquí en Boiro con quen nos di o Partido Popular, quen son os buenos e quen son os malos. Entón, propoño a retirada desta moción. Puedo contestar, porque la retirada tengo que hacerla yo. Usted mismo. Pues la retirada, esta es una moción, como digo yo, de los que no trabajan. ¿Vale? De los que nos mandan a todos los partidos, de arriba, que este trabajo que tienen que hacer en otras zonas. ¿Vale? En este caso, esta es para el Parlamento Nacional. Nos la mandan, la presentamos, y yo, como soy un soldado bien obediente, ni un paso atrás. Pues nada más. Y ya digo, conocen ustedes
mi opinión referente a este tipo de mociones, ¿verdad? Continuamos. Sí. Primer turno de intervencións. Señor Rodríguez. Señor Velo. Paso esta volta paso, Vale. Señora Torrado. Señor Soar. Señora Torrado. Vale. Eu tamén me parecía razonable sacar a moción deste pleno, pero bueno, vamos alá. A ver se algún día o Partido Popular de Boiro nos trae algunha moción desde que está na oposición que non sea para falar de Cataluña, de Venezuela, de que comunistas somos todos, e algunha cousa que sea productivo para o Concello de Boiro e que se debata na Corporación Municipal e que teña moito máis interese no ámbito local que este tipo de mocións que, como xa anuncia o propio portavoz do Partido Popular, son das mocións de copia e pega e que traemos aquí debates que corresponden a outras instancias. Mellor me parecería que cando vostede quixo facer un intento de emenda a miña moción con respecto aos vehículos eléctricos instando ao Goberno do Estado que abrira líneas de axuda para aquelas persoas que quixeran acceder a un vehículo eléctrico, a un vehículo híbrido enchufable, pois que puderan acceder a este tipo de subvencións, pois parecería moito máis razonable esa proposta que a trouxeran aquí e eu encantada lle apoiaría esta proposta para que tamén en Madrid tuveran claro que era importante apoiar económicamente e promocionar aquelas persoas que queren ser sensibles co medio ambiente adquirindo este tipo de vehículos. Pero, bueno, como en vez de traerme este tipo de propostas máis interesantes hai que falar de Cataluña, Venezuela e de comunistas, pois imos a facer algún pequeno apuntamento, que eu non son moi amiga de facer grandes exposicións en este tipo de mocións, pero sí que vou facer algunhas punturacións con respecto ás propostas de acordo que ustedes traen, non? Bueno, aquí falan de instar al presidente del Gobierno de España a non asumir a terminoloxía independentista. Ostras, había que acordarse cando Aznar falaba del Movimento Vasco de Liberación Nacional. En aquel momento parece ser que Aznar sí que podía facer referencia a determinada terminoloxía que non lle sería de agrado ao Partido Popular. O mesmo cando o punto segundo desta moción fala de non acceder a unha misión de negociación institucional. E volvemos tamén a falar de Aznar, que tan aplaudido está no Partido Popular cando falaba catalán en la intimidad con Pujol. Podíamos recordar tamén que agora parece ser que se lles esquece. Ou ben tamén cando hubo momentos, cando Rajoy falaba de referendos, cando estaba na oposición e ela falaba de referendos a determinados aspectos alá no ano 2016, e agora aquí queren tipificalo como delito, non un referéndum. Ou ben tamén cando fala no seu punto quinto de coñecer con transparencia as concesións que se realizan aos independentistas. Tamén nos gustaría saber, con a mesma transparencia, que pactos chegou o Partido Popular con vós en Madrid, en Andalucía, en Murcia, para determinadas cuestións que están argumentando este partido fascista en relación a limitar os dereitos fundamentais que están previstos na Constitución, como pode ser a igualdade, a liberdade, os dereitos das persoas LGTBI, o dereito das mulleres a vivir en igualdade e demais. Entón, en definitiva, se vostedes creen que todo isto que están expoñendo aquí na moción é tal cual, pois o que tenían que facer vostedes é ir aos tribunais e non traelo ao pleno do Concello de Boiro, que temos cosas máis importantes que facer que falar destas cuestións. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, señora Suar. Ben, a moción ven a decir que a extrema esquerda española máis independentistas rompen España e a igualdade entre os españois. Claro, xa dixo xa antes que era do 10 de novembro, eu actualizaría a situación e habría que dicir tamén que a extrema esquerda galega tamén rompe España e a igualdade entre os españois, porque, nomeadamente, o BNG fomos decisivos para a creación deste goberno e para a investidura de Pedro Sánchez.
Con ese diputado, pois, aproveito para dicilo, conseguimos que se vayan a baixar as tarifas da AP9, conseguimos tamén que ao longo da legislatura esa AP9 pase a titularidade pública da Xunta de Galiza, conseguimos tamén que se solucionen os problemas dos emigrantes retornados, conseguimos que se traslade ENCE, saneamento das rías, mellora do ferrocarril, devolver competencias que temos no Estatuto de Autonomía, en fin, varias cousas, moitas cousas, con un solo deputado que, mesmo por poñer e por relativizar, o PP nos últimos 10 anos, na legislatura de Rajoy, pois non pudo, non soupo ou non quixo solucionar. Nós, realmente, todos estes extremos que somos, que por certo, empregas este linguaxe peyorativo cando defender as posturas que defende esa extrema esquerda ou eses nacionalistas, pois defendendo pacíficamente algo totalmente lícito. Bueno, pois nós entendemos, imos votar en contra desta moción, porque entendemos que o que realmente rompe España pois é esa xestión política deficiente. É esa corrupción institucional, son temas manidos das cloacas do Estado, os casos da Púnica, Gürtel, Palau, Pokémon, Malaya, en fin, toda esa lista que parece a lista dos Reis Godos. Esa asimetría nas inversións e na xestión do Estado, índonos aquí ao país, índonos a Galiza, vemos como foi, por exemplo, na época da reconversión naval, desmantelar os hosteleiros, ou acabar despois con certos sectores productivos, o leite, por exemplo, ou actualmente da tarifa eléctrica, por poñer poucos exemplos. Entendemos que romper España pois son as decisións judiciais con dúas varas de medir. Penas de prisión para aqueles titiriteiros, por facer aquela cousa miniñadas, aquela cría que fixera un chiste sobre Carrero Blanco tamén, eses problemas en Alsasua, eses chavales estando no cárcere, ou, sin sair de Boiro, o noso veciño Caque, que lle entre os grupos antiterroristas de noite na casa, que lle levanten todo, que se lles marchen con ordenadores, móviles, non sei canta historia máis, que pase 3 días en Madrid, en virtud da lei antiterrorista, incomunicado, para nada. E aínda lle queda a petición da Fiscalía de 6 ou 7 anos de cárcere. Quer dizer, son cousas que vemos que, evidentemente, eso é o que rompe España, produce, pois eso, a presión do aparato do Estado a xente por pensar diferente. Por contra, sin salir deste tema, vemos como despois, aí están as dúas varas de medir, a organizacións ou a actos fascistas non se lle presta a mesma atención judicialmente. Pódense reventar a actos públicos, poden aparecer grupos fascistas con arsenales de armas, e non pasa nada. Quen se acorda daquel francotirador que tuvo varias veces na mira o rei, o xefe do Estado, e tampouco pasou nada, está libre pola rúa. Dúas varas de medir. Rompe España desprestixiar as institucións do Estado, chamarlle ocupa un presidente do goberno, aunque sea en funcións, decir despois que un goberno é ilexítimo, mesmo darse a volta nun parlamento cando outro compañeiro fala, ou marchar dese parlamento, cando a finalidade última da política é chegar a acordos, escoitar a todos. Esa é a finalidade última da política, non ter por violencia que solucionar os problemas. Rompe España confrontar as comunidades do Estado co tema catalán, aquí obvia se decisa nada. Rompe España os bancos, coas súas preferentes, cos seus chanchullos, coas súas cláusulas abusivas, con todo ese tema que todos máis ou menos estamos afectados. Rompe España a monarquía, os sindicatos policiales, cando se pronuncian políticamente, directo ou indirectamente, cando non nos interesa, evidentemente, os pensamentos políticos, teñen que cumprir a súa función, o xefe de Estado onde ten que estar, e os sindicatos policiais mirando polas necesidades dos policías e polas súas retribucións e polas súas condicións de traballo. Ou mesmamente tamén os discursos a veces encubertos ou non moi encubertos de certos mandos militares en situacións concretas. Dá bastante temor. Rompe España os medios de comunicación, moitos deles panfletos de certos poderes e con as ideas moi reaccionarias. E rompe España, podríase poñer moitos máis exemplos, pero rompe España tamén a patronal ou grandes empresarios cando queren poñer ou quitar gobernos. Si non, se van de España. Curiosamente, non rompe España os acordos de Torra con Ciudadanos ou co PP cando hai que falar dos sueldos no Parlamento de Cataluña. Eso non rompe España, curiosamente. Este remexido de feitos, porque son feitos, non é opinión ni nada, esos son feitos contrastados, son os que provocan que parte da cidadanía teña ese desapego polo modelo de España que nos queredes vender ou impoñer algúns partidos.
Ese modelo, que procede dunha Constitución feita, pois vai para 42 anos, por 7 homes franquistas, e que non se pode modificar nin sequera para actualizada aos tempos. Só se modificou naquela ocasión dos bancos, xa sabedes, fai 2 ou 3 anos, os bancos, pois para aumentar os beneficios dos bancos. Naquela ocasión. Pouco hai que estar orgulloso desta Constitución. Hai que ter unha Constitución de xeito, pero pouco hai que estar orgulloso desta. É dicir, por último, que certos partidos están actuando pois como os últimos de Filipinas. Todo o mundo sabe o que está a pasar, todo o mundo sabe como están sucedendo as cousas, pero eles enrócanse, siguen combatendo aí nunha igrexa precisamente, e siguen estando pois desconectados da realidade e vendo que todas esas cousas que dixen antes, moitas delas, non se dan conta que o constitucionalismo xa non ten superioridade no Estado como para pedir certas cousas. Hai que contar cas periferias e hai que contar con esa identidade e con esa idiosincrasia das nacións da periferia. Grazas. Muchas gracias, señor Soar. Señor Ruiz. Señor García Diáguez. Muchas gracias. También me pidieron aclaración. Yo no pensaba hablar, solo votar. Pero bueno, ya que me han permitido y después del speech que han dado ustedes y la defensa enardecida de España que ha hecho el señor Carlos Ansoar, no sé si invitarle a usted que pase a formar parte de Vox, o sea, ya es lo que me queda. Hablo de muchas cosas, he tomado algunas notas. Preferentes, hombre, sí, estoy de acuerdo con usted en lo de los preferentes. Recuerdo que en una asamblea un alcalde del BNG, compañero suyo, votó a favor de ellas. Por ponerle un ejemplo. Confirmado por él, Es más, creo que en esa asamblea le regalaron a todos los presentes, no a él solo, no se vaya a pensar un reloj. Tuvimos aquí un encontronazo simpático aquel día, que le dije yo devuelva el reloj, hombre. Me dijo, hombre, no voy a devolver el reloj, pero bueno, no, son anécdotas de aquel momento. Señor Ado Estorrado, mire, ya ve que no estoy hablando nada de la tal. Yo mi trabajo lo sé hacer. Si quisiera enmendarle la moción, se lo hubiese enmendado. Pero mire, pensé en usted. Ya le hice el trabajo para la próxima moción que va a presentar. Mire, ya le queda hecha. Nada más, mire qué fácil. ¿Ve usted? Sin necesidad de enmendarla. Le pido una copia aquí de la transcripción y nada más. Pone Boiro Novo arriba y tal, mire, qué fácil. En cuanto a que no se puede modificar la Constitución, señor Ansoar, mire, si se ha leído la Constitución española, sabe que para modificar la Constitución tiene que aprobarla 3/5 partes en primera votación, el Parlamento español, someterla a referéndum, que el referéndum sea favorable, y después 2/5 partes que lo refrenden. Pues mire, está en la Constitución, ¿cómo se cambia? Es fácil, Matemática pura. Hay tantos parlamentarios, si se consiguen 3/5 partes, primera, se lleva a referéndum, se disuelve la Cámara, se lleva a referéndum, y después la nueva Cámara, hay elecciones, la nueva Cámara y tal, la refrenda con 2/5 partes. Sencillo. Entonces sí que se puede, no digan que no se puede modificar la Constitución. Sí, la Constitución tiene previsto en su articulado cómo se puede modificar. O sea, es así de simple. No tengo nada más que decir, ya ve que no he hablado nada de la moción. Muchas gracias, señor García Diáguez. Señor Rodríguez, segundo turno. Sí. Bueno, gracias. Antes de nada. Bueno, non quixera caer na demagoxia, pero eu teño perfectamente claro que o meu cometido aquí hoxe é contribuir ao desenvolvemento, ao progreso e á mellora da calidade de vida dos boirenses. Entón, sen perxuízo de que poda estar de acordo ou non coas aseveracións que se fan por unha parte e por outra, eu non quero contribuir a un debate que entendo que, por unha parte, e agradezco a circunstancia, é extemporáneo, como ben decía a compañeira Torrado, pero por outro, entendo que, ademais, pouco aporta en este momento no que se está comenzando unha labora de goberno, un mandato, no que hai xente que está en situación, veciños, me refiro,
situación pois, ao mellor, de precariedade, de necesidade, pasando situacións difíciles, e algunhas outras situacións que requiren de actuacións rápidas, inmediatas, e que deberían ter prioridade á hora de propoñer mocións e de defender pois, o seu cumplimento. Entón, bueno, insisto, agradezo a extemporaneidade da moción porque entendo que xa non procede e isto me libra un pouco de contribuir a un debate que, a verdade, entendo que é secundario ou terciario en un concello. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Bueno, esta diatriba que hai esta temporada neste país nunca vin semejante irracionalidade. Empezando por non reconocer a legitimidade deste goberno. Se antes de ser formado estiveron criticando, están ao derrumbe. Iso non é o que non é democracia. Iso podese facer en democracia porque hai a libertad, pero non é democracia. En democracia se fan moitas borradas tamén. Non hai que olvidar que o fundador da democracia foi en Grecia e a democracia asesinou a Sócrates. Porque estaba enseñando aos rapaces a xente a razonar, solo por eso, porque estaba enseñando a razonar. E entonces non entendo eso. Pero vamos a ver, que ten que ver, por que non van a pedir a independencia quen queira pedila? Eu, por exemplo, creo que poden pedir a independencia, que eso forma parte da democracia, pero non darlle. Ou chegar a un acuerdo. Claro, porque estamos nun Estado de Derecho. Estamos nun Estado de Derecho. A ver se poñemos de acuerdo. O que pasa é que despois de dicir isto, eu teño que ver, claro, porque eu quero un sistema que poida dormir tranquilo, aunque a veces medio jodido, pero sí, un sistema que me certa seguridade, que non vemos unha cantidad de responsables políticos por aí que non teñen ninguna responsabilidade de Estado, teñena, pero non a usan, só están á greña, non aportan nada positivo. E entón eu quero dicir que se poden pedir a independencia e non darlla, pero o ideal sería, é logo que queredes vos de independencia. Isto, en realidad, as autonomías teñen certa parte de independencia, teñen competencias exclusivas. Se queren máis, pois se pode chegar. Hai cousas que non se entenden que ainda sean da Administración Central. Por exemplo, de costas. Poñamos por caso. Bueno, pero eu son independente. Son o único que hai aquí independente. Ou non se pode ser independente? Pois son independente dentro da legalidade, claro. Non, eu digo o que digo eu, non o que dice Carlos agora. A Carlos dixo antes, vai dicir cando queira, pero agora estou eu no uso da palabra, e digo, eu son independente. Como non se pode ser independente? O que pasa é que cando se trata de unha cuestión de singularidade do noso país, que ten varios países, varias nacionalidades, que reconociu, xa apuntou aquí Dolores, todo o mundo sabe, o que fixo Aznar, o que dixo, é o que fixo, acercou presos vascos, fixo isto, fixo outro, o Ejército de Liberación, que non o dixo ningún político de España, nin da esquerda, nin da dereita. Foi unha barbaridade o que dixo. O sea, como se non houbera unha democracia. Diciron o Ejército de Liberación, non sei por onde andaba. Non se enterou, a pesar de que foi vítima do terrorismo, que non o cargado podía ter un milagro, o coche estaba blindado, non sei. Entón, quero dicir que se pode ser independente e se pode propoñer, pero claro, de momento hai a Constitución de España, que é o único que nos dou a historia de España 40 anos de convivencia. O gusto non que se está en ningún sistema. Eu conocí a moitos sistemas. Esa independencia tamén ten Estados Unidos. Estados Unidos é independente. Ou non? É independente. E é bo. Moitos creen que non. Cando necesita petróleo, arma un cisco ali. Cando necesita vender armas, que é a primeira produtora de fabricación de armas, arma un cisco alá. Entón, esa independencia é boa.
Pois pode ocurrir tamén despois eso. Pero quero dicir que tampouco hai que estrangular ao Partido Popular de Boiro, porque teñen pega, como a todos os partidos, teñen pega corta e pega. E se lle mandan o comunicado, tendrán que terlo aquí como teremos outros. Eu non sou independente, pero todo o mundo vexo que trae aquí mocións do partido, non pasa nada. O que pasa é se pode aprobar ou non. Eu creo que a estas alturas isto non sobrepasa a nós, non debíamos de meternos nestas cousas, pero mándanos a facer así, teñen que facelo cada un, ten dereito a facelo. Eu quero dicir, Carlos, vou apuntar que non os sete eran franquistas, Roca e Peces Barba e Soletura non eran franquistas. Peces Barba era socialista, Soletura comunista, e o outro Roca era nacionalista. Non eran todos, en fin, quería aclararlo porque os sete non son franquistas, nada máis. Moitas gracias, señor Velo. Señora Torrado. Un vou consumir máis tempo nesta moción, dicir que este tipo de catálogo de propostas o único que fai é dividir máis a sociedade, traer problemas a corporacións e un problema que está en Cataluña, que está en outras partes do Estado, traelo a Boiro, e dende logo creemos que por ese motivo imos a votar en contra da mesma. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Ansoar. Sí, nada, dúas aclaracións. Bueno, chamolle franquistas os sete pais da Constitución, máis que nada por ver como acabaron. O de querer a España, que decía o señor García Diéguez, pois, si todo o que enumerei antes fose de xeito, pois, evidentemente, non penso que ninguén teria conveniente en sentirse máis español, se todo funciona, se todo é de xeito. E despois, as constitucións, evidentemente, modifícanse e hai ese procedimento, pero xa só para que nunha actualización da Constitución participasen as mulleres, xa só por eso, por moi poucas cousas que se modificasen, os grandes partidos estatais pois deberan poñerse de acordo, axudar a ese porcentaxe de votación no Parlamento, pois para darlle un lavado de cara que, como calquer país europeo que se precie e que países avanzados, pois poden facer e non hai ningún problema. O que pasa que aquí, pois eso, a calquer cousiña, calquer modificación que se pode facer, pois parece que se tambalea o sistema. Nada máis. Moitas gracias, señora Ansoar. Señor Ruiz. Sí, bueno, por anunciar un pouco o sentido do noso voto, pues vai a ser contrario, non podía ser de outra maneira, e que estamos absoluta e frontalmente en contra do que se plantea en esta moción, que entendemos que é unha alegoría partidista e tramposa. Partidista, creo que está claro por qué, e tramposa porque plantexa cousas como a solidaridade entre comunidades autónomas, cando logo se goberna con partidos que pretenden e levan no seu programa electoral a supresión do Estado das autonomías. Unha incongruencia total e absoluta e nada, entre esta, entre outras moitas razóns, é o que nos condiciona para votar, como digo, en contra desta presentación. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz. Sí, muchas gracias. Bueno, no quería hablar de la moción, pero al final voy a llamar. Bueno, antes en la primera exposición quería decir una cosa al señor Ansoar. Usted dice que han conseguido. A ustedes les han firmado un papel. También se habían conseguido los fondos para el Pazo de Goyans y para el de... Bueno, no me acuerdo cómo se llama el cine de Muros y de París. Y de lo dicho al hecho hay un trecho. Pues, vale. Mire, ya le explicó el señor Velo lo de los franquistas. Hagamos un poco de memoria. Esa Constitución que sirvió de conciliación a todos fue apoyada en Cataluña por el 91,09% de los votantes, que por cierto fue la participación más alta del Estado, fue el 67,91%. Que la media del país fue del 61%. Yo entiendo que ustedes proponían el voto no a la Constitución, que no estén muy de acuerdo con este Estado.
romper porque se gobierna con unos, con otros y demás. A mí lo que me llama la atención, después de escucharlos hablar y de que tengo la obligación de retirar algo, yo la educación que recibí es que tú puedes estar o no de acuerdo con lo que dice la otra persona, pero por lo menos dejarle hablar. El señor Galustí hizo algunas anotaciones que las cuales estoy de acuerdo. Es que parece que la libertad de expresión acaba y empieza en la socialdemocracia. Pero de ahí hacia la izquierda, de ahí hacia la derecha no tenemos libertad de expresión. Porque parece que nosotros no tenemos libertad de expresión. Yo ya les dije que no iba a hablar de la moción. Me obligan ustedes a hablar de ella. Pues en esa libertad de expresión que ustedes me dicen que no defendemos, tal, mire, yo defiendo mi país porque quiero a mi país, con sus defectos y con sus virtudes. Además, por una vivencia personal. Mi abuelo paterno tuvo la desgracia de combatir en la Guerra Civil. Cayó en el bando nacional. Digo cayó porque saben ustedes que en aquella época los iban alistando según los enganchaban, donde tenían la desgracia de haber nacido. Si nacías donde estaban en ese momento los del gobierno, pues ibas para un bando, si estabas en el otro, ibas para otro. Fue herido en la Guerra Civil. Y cuando acaba la Guerra Civil, habiendo combatido, entre comillas, en el bando vencedor, él siempre decía que habían perdido los dos bandos, emigra a Argentina, deja un hijo a cargo de su madre y otro se lo lleva con él, y a su mujer. Y eran los vencedores, era del bando de los vencedores. Sale adelante como puede allá, crece la familia y demás, después regresan. Y yo, cuando en este país se vota la democracia, yo no podía votar de aquella, recuerdo que acompañé a mi abuelo a votar. Y perdón que me emocione, ¿sabe lo único que me dijo? Nada. El hombre lloraba. Y ese respeto que le tengo yo a la Constitución, por alguien que sufrió en carnes lo que fue la guerra civil, que decía él, entre hermanos, es lo que me hace defender a mi país. Después del resto, créanme, lo que diga el señor Torra, el adoctrinamiento y demás, pues mire, están empobreciendo Cataluña. Y la culpa es del PP, de Aznar, de Rajoy, de tal. No, miren, se pusieron de acuerdo. Pero se pusieron de acuerdo los enemigos y acordaron no hacer daño con lo que había pasado. Por desgracia, las nuevas generaciones, yo veo que lo único que les gusta es remover, y perdonen la expresión, la mierda. Porque una de las etapas más oscuras de la historia de España, lo único que se hace es removerla políticamente cuando interesa, pero de todos los lados. Y es muy triste. Hemos hecho una Constitución con sus virtudes y sus defectos, pero nos ha dado la época más fructífera en lo social y en lo económico de la historia de España. Hablan aquí de reformar la Constitución. ¿Cuántas veces se ha reformado la Constitución francesa, la alemana, las grandes democracias? Ni la propia americana. Hacen enmiendas. Y nosotros no nos vale porque no habíamos nacido cuando esos señores lo formaron. Esos señores tuvieron el respeto que no se está teniendo ahora con ellos. Tuvieron el respeto con ambos bandos. Y en la Constitución está el acuerdo de las dos Españas, que se había roto en la Guerra Civil. Y es lamentable que todos los partidos, por la parte que nos corresponde a nosotros, también la asumo, estemos destrozando lo que nuestros abuelos, lo que nuestros padres fundaron para conseguir un gran país. Es lamentable.
Muchas gracias, nada más. Muchas gracias, señor García Díaz. Bueno, procedemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Bien, pasamos ao punto número 5, moción presentada polo Grupo Municipal do PP en relación co proxecto de reforma da legislación de costas. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Dores, señora Suárez. Sí, vale. Vale. ¿Puedo hacer una aclaración de la moción? La moción ya se debatió. Claros, pero bueno, si queréis debatir otra vez, por mí no hay un problema. Si no queréis debatir, la votamos y por mí es suficiente. Si vos parece, a todos votámosla y... Sí. ¿Vos parece? Sí. Vale, pues pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Vale, pues venga, adiante. A abstención é fundamentada en que xa é o terceiro acordo que hai ao respecto desta... Vale, moitas gracias. Pasamos entonces ao punto número 6, moción presentada polo Grupo Municipal de Boiro Novo Mixto pola adopción de medidas de flexibilización dos pagos a persoas afectadas pola regulación catastral. Señor Rodríguez, primer turno de intervención. Señor Velo, señora Dores. Bueno, como podedes observar, non é que esta moción a traíamos extemporaneamente, é que a trouxemos no pasado pleno municipal, a trouxemos por urxencia, de feito, ya presentamos a Corporación a vez rematado o pleno, acordadevos que non se puderon debatir todas as mocións, esta trouxemos para incluir na orde do día vía urxencia, a presentamos o día seguinte, porque evidentemente en aquel momento estaba no período de cobro dos atrasos dos pagos. Iso é unha explicación, porque efectivamente no pleno pasado de tanto falar de Cataluña, Venezuela e comunistas, pois efectivamente unha cuestión como esta que tiña que ver con algo que afectaba en concreto o Concello de Boiro, pois non se pudo debatir por estar en ese tipo de debates que hasta quero recordar que en aquel pleno alguén aínda falou de San Benito no propio pleno ás 12 menos cuarto da noite, cando quedaban 15 minutos para terminar o pleno. Entón, basicamente, esta moción, como xa día na exposición de motivos, os acordos que se adoptan era que buscáramos un motivo para aquelas persoas que estaban afectadas pola revisión catastral, que se favorecera ou facilitara o pago a todas esas persoas a través de mecanismos de flexibilización, que se informara a toda a xente afectada de que pode acceder a esa flexibilización, porque ni máis nem menos esa revisión catastral e cobrarlle a xente de Boiro 4 anos para atrás, xusto coincideu no Nadal, cando é un momento do ano onde se fan moitas máis compras e hai un consumo en outro tipo de servicios e de adquisicións que hasta efectivamente non foi o momento máis apropiado para poder facer frente a este tipo de pagos. Entón, esa proposta era flexibilizar o pago, darlle o plazo máis amplo posible a todas as veciñanzas do noso concello que estivera afectado por esa regularización catastral e que se informara a veciñanza, non por parte dos técnicos, que xa é a súa obligación, sino que por parte tamén dos medios municipais, vía bando ou outro tipo de cuestións informativos, vía das redes de comunicación que existen tanto da prensa escrita e demais, pois que se lle informara aos veciños de que podían acceder a esas facilidades. Non me consta que por parte do goberno municipal, a pesar
de que o presentamos no pasado pleno, que se fixera algún tipo de comunicación oficial nese sentido, os efectos de informar a xente desa posibilidade. Entón, bueno, seguimos mantendo no pleno da orde do día porque creamos que era algo importante e que afectaba en particular as economías locais do noso Concello. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez. Efectivamente, este é outro marrón que... Señor Velo, na segundo turno. Estamos no primeiro, xa o pasamos. Despois na segundo turno. Bueno. ¿Te parece? Vale. Señora Suárez. Gracias, señor presidente. Nós imos apoialo, como non podía ser de outro xeito. Isto xa traía cola, dende o BNG xa viñamos avisando, cando estuvo o PP no goberno, que favorecese polo menos información aos veciños que non sabían a que lles caía encima. Dende o BNG nós estivamos facendo estes atos informativos do que pasaba con esta regularización catastral. Foi algo que é un tema que xa temos traballado, e todo o que sexa favorecer poñerlle as cousas máis doadas á veciñanza e facilitar os pagos, pois evidentemente imos apoialo. Moitas grazas. Señor García Díaz. Muchas gracias. Señora Suárez, esto es un impuesto que está cedido a las administraciones locales, ¿no? Igual que estaba en su día la plusvalía. Incluso había ayuntamientos que no cobraban la plusvalía. Es más, aquí hubo un gobierno del Partido Popular que aprobó la plusvalía, no la cobró y tuvo que venir, llegó el tripartito y empezó a cobrar. Y el acuerdo era tal. Esta es una decisión de quien lo pasa al cobro, ¿eh? Porque no hay que dar parte de esto a nadie, ¿eh? El impuesto es 100% del ayuntamiento. Lo cobra y se queda con él en el ayuntamiento. No es que un 5% haya que dárselo a la Diputación o un 3% al Estado. No sé si me explico. No sé si les ha quedado claro. ¿Sí? Ya está. Muchas gracias. Empezamos con o segundo turno de intervención. Señor Rodríguez. Gracias. Gracias, presidente. Señor presidente. Nesto... Se queres cedo, che, non teño problema. Pois xa o sabes. Bueno, en principio, nos vamos a apoiar a moción porque entendemos que, sin perxuicio de que as revisións se teñan que facer, o que non se poden facer pois de forma inopinada, atropellando as economías familiares. Por lo tanto, o Concello ten atribucións para facilitar pois a fragmentación do pago da revisión, e consideramos pois unha cuestión de sensibilidade social que se faga. Vamos a apoiala. Gracias. Moitas gracias. Señor Velo, ahora sí que lle toca. Para non ser un fala barato. Vamos a ver. Efectivamente, estou na línea que apuntaba cando isto de rompe España, que é unha palabra, parece que romper é unha palabra fuerte, rompe, racha, eso quitas peito, pois quere dicir que aquí, empezando no 79, no 80, pois todos os catastros que se recibaron hasta o ano 95, todos os catastros viñan ao pleno, a revisión. E viña unha ponencia que facía a Hacienda, e aquí acordábamos, nos plenos, acordábamos cuánto se iba a poñer, e como se iba a poñer. Pois desde o ano 95 xa non volvió aos pleno para nada. E resulta que últimamente toman un acordo de revisar a revisión catastral e aquí non se enterou nadie. Bueno, se se enteraran, o mellor o resultado das urnas sería distinto. Bueno, agora ven un paquete. Bueno, pois eu estou de acordo de que se lle facilidades a esta xente, porque sin contar, sin darse cuenta, porque lle adjudicaron unha empresa que cobrou 60 euros por dar de alta un cortello. Un cortello.
e ni siquiera de Arenal de Escribinte, porque non viñeron ao sitio. Quitárono por espasá. Quitárono desde o aire. Non viñeron ao sitio, 60 euros. Un enchufe. E entonces, despois, veñen e lle aplican a ese cortello desde 4 anos atrás. Eso non é xusto. Xa sei que o Ayuntamiento ten capacidade legal para iso, pero a capacidade legal non había antes do ano 95, é o que dicía eu antes. Estamos perdendo democracia a pasos agigantados. Hai unha democracia formal, pero cada vez se está recortando máis, facendo leis que non participa nin os políticos nin os ciudadanos. Non están enterados de nada, e caille leche, e contaban ao mellor con alguna necesidade, e lle cae un pau de 4 anos atrás. E iso non é de recibo por unha lei que haxa, por moi lei que sea, hai que acatala, que non quede máis remedio, porque senón che embargan, se non tes, o banco está aí, se non embargan a casa, menos a cama, que a cama nunca foi legal embargarla. Pero, isto é unha das cousas que sorprende, non? Entón, eu apoio esta moción, e Ceboiro, Partido Independiente, con concejal independiente, apoia esta proposta de Boiro Novo, porque hai que dar facilidades a xente, porque encontraronse con unha sorpresa. Nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señora Torrado. Pois, no meu primeiro turno de intervención, pois facía unha pregunta ao Goberno de que actuación se realizara neste sentido dende que presentei esta moción. Lamento que o primeiro turno, seguindo copia do Partido Popular, pois que non aproveite, cando estaba no Goberno, o Partido Popular non aproveite para explicarme que actuacións se realizaron nese sentido. Como decía, afondando un pouco máis no orixen desta moción, efectivamente, no seu día, cando dende Madrid marcaron unha actuación de que vamos a ir a buscar todas as vivendas anexas á vivenda principal, buscando piscinas e pistas de tenis e outro tipo de propiedades, resulta que cando chegaron a Galicia, e aí atoparon frontalmente a moitas organizacións, e en particular nós tamén estivemos presentes, cando aquí a vivenda, o anexo á vivenda, pois ven sendo un jaliñeiro, un cortello, un alpendre ou cualquier tipo de cuestións que para nada tiñan pensado os veciños do noso concello que iso entrara dentro do catastro. Ademais, porque durante moitos anos ese tipo de vivendas, pois, de propiedades, non entraban dentro desa categoría aos efectos catastrales. Eso foi unha sorpresa. Nós estivemos sempre de xeito contrario a este tipo de actuación de carácter generalizado que non tiña en conta a singularidade galega e de outras zonas do Estado español, pero en particular da galega, a acoller a todos polo mesmo reseiro e considerar igual unha piscina que un jaliñeiro. Por iso, agora que tamén queren cobrar non só o primeiro recibo, que foi moita xente a que veu a sorpresa cando agora lle cobran 4 anos para atrás por ese tipo de pequenas propiedades que tiñan en calquera casa no ámbito do noso concello. Por iso, o obxecto desta moción, de toda esa información que non se dou no seu día, que se pudera dar agora e que, de algún xeito, se facilitara esta actuación, pois, por parte de quen correspondera da forma máis flexible e que fora máis cómodo, sobre todo cando se tiña que facer frente a estes pagos de 4 anos para atrás, ni máis ni menos, como agasallo de Reis Magos, de desgraciados Reyes Magos, neste caso, a este tipo de situación nun momento tan delicado. Daí a moción por urxencia e que o Concello e o Goberno Municipal tiña constancia desta situación e que agardo que neste sentido de explicacións de que actuacións realizaron neste sentido. Moitas grazas, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Señor García Dieguez, sabíase de sobra que a regularización catastral ia chegar ao Boiro, porque estaba chegando paulatinamente a todos os concellos, sabíase que os veciños de Boiro se iban a ver afectados,
E vostede, estando no goberno, non fixo nada por informar a veciñanza para que polo menos a sanción dos 60 euros puderan aforrala. E digo isto porque houve outros concellos, como gustame poñer exemplos dos concellos do Bo Facer, como é o Concello Veciño de Rianxo, que puxo persoal no concello para informar a toda a veciñanza, foi avisando de que iban a ter para que foran progresivamente regulando esas construcións que tiñan novas e que iban a ter que pagar por alpendres de máis de 100 anos, como pasou en Boiro, e polo menos evitaron así non ter que pagar todo xunto e evitaron, como digo, a sanción dos 60 euros. En algúns concellos sí que se fixo, sí que se informou aos veciños e que se lle favoreceu polo menos aforrar, xa digo, a multa dos 60 euros e aquí non se fixo nada. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Ruiz. Gracias, señor presidente. Nós imos a votar a favor desta moción, pero quería facer unha serie de declaracións. O proceso de cobro na xestión tributaria está perfectamente determinado na normativa de aplicación. Está regulado tanto o cobro voluntario como o fraccionamento e o aplazamento. Está determinado por lei, non queda ao arbitrio do goberno. No punto primeiro indican que se prorroga de xeito amplio a data límite para aboar os pagos do proceso de regularización. A lei contempla, depende da cantidad, un fraccionamento que vai desde os 4 meses ata os 24 e depende en circunstancias especiales que pode chegar incluso aos 36 meses para o fraccionamento do pago do tributo. Consideramos que é unha temporalidade suficiente para afrontar ese pago. No segundo punto, plantexan que se implementen medidas de flexibilización de pago para que as veciñas e veciños afectados poidan afrontar ese desembolso con maior facilidade. Bueno, sempre con estimacións, porque faltaba por meter estes días uns datos do último de decembro que non estaban todavía no sistema. Pero dende o Departamento de Recadación se nos indica que máis ou menos, xa digo, con estimación, se leva feito o pago do 60% máis ou menos do total do tributo, e non é que ninguén solicitase algún pago especial do mesmo, é que ninguén solicitou nin siquiera o fraccionamento de ningún pago. De ningún. De ter recibido de aquí en vante, porque, como digo, ainda nos queda o 40% por cobrar. Se ten recibido de aquí en diante algunha solicitud especial por determinadas circunstancias particulares, pois, bueno, estaremos dispostos a estudiala e a intentar favorecer en todo o posible aos veciños o pago do mesmo, que non lle quepa dúda a ninguén. En cuanto á información, bueno, pois agradecer ao Servicio de Recaudación a información que se está dando a todos os veciños cando acuden e simplemente por indicar, o 10 de decembro en redes sociales o Concello daba a información seguinte: todas as persoas que teñan dúbidas logo da regularización catastral nacional poden dirixirse aos servicios económicos do Concello para consultar o seu caso concreto. Isto era o 10 de decembro de 2019. Nada máis, vamos a apoiar a moción e nada máis. Non fixeron información específica para estes casos de que se poda facer o fraccionamento, se non lo va a pedir solo os listillos, ou a mellor listillos no sentido de xente que coñece a normativa tributaria, pero non fai falta que me digas cal é a normativa tributaria a poder aplicar. O problema está en que cando unha situación destas características dar información de ustedes afectados poderán vir a fraccionar o pago e o Concello vai a facilitar. É que se lle dou esa información desde os servicios de recaudación. Pero os técnicos é o seu traballo. Pero cousa distinta, sí, pero para sacar fotos, por aí en calquer outro tipo de cuestións aparecen fotos en todos os lados. En este caso estamos falando de información, cando eu trouxe con un mes de antelación. É o que me refiero. Señor García Díaz, tenga palabra. Este tema me gusta. A ver, nos han leído parte de la ley general tributaria, pero no nos ha contado la verdad, o toda la verdad. Evidentemente hay esos plazos que usted dice generalmente, pero dentro de esos las administraciones que cobran toman sus determinaciones. Mire, de eso que ha dicho, usted pide a la Agencia Estatal de la Administración Tributaria, vulgarmente conocemos como Hacienda, le pide un aplazamiento por una deuda inferior a 30.000 euros y le dan como máximo 6 meses. Pero es una decisión interna del que manda, ¿vale? Aunque la ley dice otra cosa, ¿verdad? O sea, eso. Pues en este caso pasa lo mismo. Es decir,
La decisión es del que pone al cobro y el titular del impuesto. Es más, ustedes pueden incluso no cobrar el impuesto, porque ustedes son los titulares del impuesto. Pueden tomar esa decisión. Es más, si ustedes lo hubiesen cobrado a partir del 1 de enero, posiblemente ya tendrían prescrito un año. ¿Verdad? Entonces, no se cuenta toda la verdad, se cuenta lo que interesa. En cuanto a la información, no les han dado la información. A mí me han venido a la gestoría de gente y dije, mira, os pueden dar, podéis pedir el aplazamiento, que es que legalmente la Ley General Tributaria os ampara, pero la decisión final es, en este caso, de la Junta de Gobierno Local, que decidirá sí o no. A nosotros, que usted era uno de los que más nos criticaba, la señora Dores, el señor Velo, el BNG, el señor Velo pedía la revisión catastral. Llevamos 7 meses de nuevo gobierno, no se pide una revisión catastral, que iba a bajar el catastro. Siempre he dicho que no se baja, ¿eh? Pero a ver, estoy esperando una moción que llega. Cuando nosotros cambiamos, ¿se acuerda, señora Dores? Que habíamos hecho un atraco a los bolsillos de los vecinos y que poníamos que cambiamos, que a usted se lo habían aconsejado, pero no se atrevió a hacerlo, cambiamos la recaudación del IBI para el mes, creo que es el mes de marzo, y pagaron 3 veces sin intereses. Oye, no lo han modificado, ¿eh? Pudieron haberlo traído, para que entrara en vigor este año, pudieron haberlo traído en el mes de diciembre. No se trajo. No éramos tan malos. No, pero yo estoy hablando. No. Yo estoy hablando en general. Estoy hablando o sea, que nos han acusado de todo, ¿eh? Y ustedes mismos, porque nos dicen ustedes los del PP. Señora Suárez, ha entendido ahora lo que quería decir, ¿no? En mi primer turno no me entendió, ahora lo ha entendido. Vale. Entonces, el tema está claro. El impuesto es un impuesto local que está aquí y quien es responsable de ese impuesto para cobrarlo o no es el ayuntamiento. Sí, no, perdón. A ver, es que estamos hablando de cosas distintas. Aquí la única ponencia de valores que ha habido es en el año 2009, siendo concejala de Facenda, corrígeme si no es cierto, perdón, la señora Dores Torrado. Es en ese momento cuando se ponen los valores catastrales de este ayuntamiento. Sí, por cierto. No estaba yo en ese pleno, pero es cierto. Es cierto. No estaba yo en política. Por eso, pues fíjese usted. Mire, mejor me lo pone. Mejor me lo pone. Fue la última ponencia de valores del catastro son esas. Lo que se hace ahora es una actualización del catastro. Como dice usted bien, de la información, no, mire. Si usted es un sujeto pasivo del impuesto y tiene que incorporar un anexo de esto, un alpendre de esos, y lo da, y usted se equivoca, y le viene la regularización detrás, la sancionan igual. Y la sanción puede superior a los 60 euros. Al Concello de Boiro, cuando gobernábamos nosotros, se nos proponía que voluntariamente invitáramos a la gente a actualizarle. Digo, no, mire, nosotros no queremos la actualización, nos opusimos. Están en las actas de reunión, pueden pedir, mire, tienen un gobierno amigo, les pueden preguntar y pueden preguntar en Hacienda si fue cierto. Nosotros nos opusimos a la actualización a Hacienda, le dijimos que era un atraco. Es más, es mayor atraco a la empresa que le han adjudicado a dedo esa regularización. Eso lo digo yo aquí, y lo dije en su día. Que los 60 euros casi se los llevan la totalidad de esa empresa. Que esa multa, entre comillas, para regularizar, para actualizar, la palabra es actualizar, no regularizar, para actualizar los valores catastrales, casi todo es para que cobre esa empresa. Es un atraco. Y usted ahora va a hacer una actualización del catastro, voluntaria, porque acaba de hacer usted un alpendre, y como no vaya usted a hacerla a esa empresa, se harta usted de ir a Hacienda. Pero se harta, ¿eh? Y sé de lo que hablo. Bueno, pues esos son los chiringuitos que hay montados en este Estado. Y esa es la realidad. Y en cuanto a las facilidades, aquí los únicos que... ¿Perdón? Por supuesto. Pero nosotros no, ¿eh? Sí, pero no, no 2009, nosotros gobernábamos, ¿eh? Pero no 2009.
Manolo, aínda que teñamos culpa de todo hasta que hoxe chove, deso non temos culpa, que non estaba. Vale? O sea, a ponencia de valores, que es donde se fijan los valores de los inmuebles de este ayuntamiento, es del año 2009. Está el acta ahí, yo tengo una copia en casa, firmada por, siendo alcalde Xosé de Eira Triñares. Pero esto es una actualización. Esto es una actualización de las construcciones anexas que no estaban incorporadas en el catastro. Pero no fue en el concello de Boiro, que fue en toda España. Parece ser que lo hemos pedido nosotros para que venga. No, es el mismo impuesto. Lo único que hacen es que ahora les actualizan los valores. A esa gente les actualizan las construcciones que tienen, con los nuevos valores. Y le mandan al ayuntamiento, si quiere girar, 4 años para atrás. Pero es decisión, porque es un impuesto que está cedido a las administraciones públicas. Es decisión de la administración local, perdón, a las administraciones públicas. Las administraciones es decisión de la administración local, en este caso del gobierno de turno, pasarlo al cobro o no. Eso es lo que quiero decir. Pero no estoy... Impediu, non sei deso, porque querían facer... Hai na Hacienda, hai uns recomendados privados que fan a revisión catastral. E viñeron a min a ver unha docena deles que querían facer a revisión catastral e dicirnos para recaudar tantos millóns de tantos millóns. E eu dije, aquí nada. Bueno, pasamos, si parece, a votación. Votos a favor? Muy bien, moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, que é proposta remitida pola Mancomunidade de Municipios Arousa Norte para solicitar a dotación dunha ambulancia medicalizada do 061 con base no Hospital do Barbanza. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez. Bueno, vou a ser moi breve. A verdade é que penso que non necesita maior argumentación que a que se expón na solicitude, pero, bueno, para maior abundamento, decir que non ten justificación que unha comarca que, en función de que ampliemos un poquinho máis ou menos, podería rondar os 100.000 habitantes, non dispoña a estas alturas deste servizo, non? É un servizo que pode significar a diferencia entre salvar unha vida ou non, e, desde logo, entendemos que tampouco se trata de unha inversión absolutamente disparatada, non se está plantexando a nivel local, que é unha das bondades que a min me parece acertada dende o punto de vista dos solicitantes ou dos propoñentes, e, polo tanto, entendemos que ten toda a lógica do mundo que se solicite, que se requira con toda a urxencia posible, ademais, porque, bueno, nunca mellor dito, eu entendo que toda a presa que nos deamos por dispoñer de un servicio que pode salvar vidas e, ademais, unha comunidade tan densamente habitada como na comarca na que vivimos, pois a verdade é que nós, desde logo, vamos a apoialo e pouco máis teño que decir. Gracias. Gracias. Señor Belo, primeiro turno. Sí, pois claro, porque esta ambulancia medicalizada precisamente sirve para evitar mortes, porque mentre se chega ao hospital, pois eso con os especialistas xa tratan, se teñen evitado moitos casos así, non? Teñen nos outros sitios e aquí xa está ben, porque xa nos quedamos en un hospital comarcal, un hospital grandísimo, que estaba adjudicado para Boiro cando era o Insalud, a Administración Central. A pesar de que non éramos independientes, adjudicarnos un hospital moi bo. E agora que somos autónomos, pois non quitárnoslo. E polo menos ter unha ambulancia medicalizada é unha necesidade perentoria, sin esperar máis. Porque, ademais,
isto teñen outros sitios e nós temos que insistir en tele tamén. Que somos, aquí na zona, pois, alrededor de 100.000 habitantes e merecemos o tratamento que merecemos. E entonces acordar, sí, e depois facer un seguimento. Todos estes acuerdos, a ver se nos entendemos ben, temos que procurar que se os votamos, se salen aprobados, hai que materializalos. E iso non se materializan solos. Hai que andar encima. Que nadie vai a velar polos intereses de Boiro. Os políticos de fora non van a velar polos intereses de Boiro. Temos que ser nós. E entonces, creo que debe haber unanimidade e o alcalde temos que apoiarlo para que reivindique e vaya ali a pedir que se cumpla este acuerdo, estes acuerdos, que son de obligado cumplimiento. Así o dice a lei, non o digo eu. Eu digo o que dice a lei, nada máis. Muchas gracias, señor Velo. Señora Torrado. Bueno, efectivamente estamos de acordo 100% con esta proposta que se traslada ao Pleno Municipal. Estamos de acordo ca forma na que se traslada por parte de quen leva a iniciativa, unha iniciativa cidadá respaldada por máis de 4.500 sinatúas, por 13 entidades sociais que aglutinan o maior número posible de persoas, que ademais busca tamén implicar a Mancomunidade Arousa Norte, que sirva tamén como ferramenta para cohesionar unha demanda que aglutine a máis de 100.000 habitantes que viven nesta comarca e, como non, estou de acordo ao 100% co fondo da cuestión que é ter este servicio na nosa comarca, porque efectivamente pódense salvar vidas, diante de salvar vidas non hai que pensar nunca en cartos, senón que hai que poñer todos os medios posibles para que podamos ter unha sanidade de calidade. Está demostrado claramente que ter este servicio pode evitar que xente faleza e, polo tanto, evidentemente vai contar con o noso apoio e co empuxe que necesite o alcalde para respaldalo ali donde considere oportuno contar co apoio da corporación. Imagino que a proposta irá respaldada polo conxunto da corporación por unanimidade, porque creemos que é importante e que deste xeito ten de algún xeito respaldo da representación política do noso Concello, que é o Pleno Municipal. Parabéns ás persoas que levaron esta iniciativa, porque creo que foi quen de implicar a moita xente e foi quen de trasladalo polos cauces e polos mecanismos necesarios para respaldalo. Ahora, a empurrar para conseguilo, que é o importante, non? Gracias. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, non me neguemos a votar a favor, como non podía ser de outro xeito. A ambulancia medicalizada é unha necesidade nesta comarca. Para amenizar a veciñanza desta comarca, que nesa forma de sinatura, nesas firmas que se recolleron, e nomeadamente a quen levou máis a voz cantante distribuindo os papeles por diferentes establecementos, registrando os escritos e as iniciativas nos concellos para que isto implicase a unha masa grande de poboación e se vexa unha necesidade. Digo isto porque o BNG xa presentou unha emenda aos orzamentos da Xunta solicitando esta ambulancia, que, por certo, teño que dicir que o PP desbotou. E neste momento estamos tramitando unha iniciativa parlamentar para exixir que a dotación desa ambulancia nesta comarca sexa unha necesidade, porque que sexa unha realidade, porque é unha necesidade. Non, xa o dixeron os compañeiros, está todo claro na solicitude, como non podía ser de outro xeito, imos a votar a favor. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Ruiz. Sí, nós, como non podía ser de outro xeito, anunciamos tamén o voto favorable e non vou redundar nas argumentacións que aquí xa se levan dado, porque coincidimos con todas elas. Nada, simplemente agradecer, xa que contamos hoxe coa presencia do señor Joaquín Ribeiro, agradecerlle a iniciativa, que nos saque os colores a todos os partidos políticos por tomar unha iniciativa desde a cidadanía, e nada, que vamos a apoiar a iniciativa. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz.
Solo anunciar que vamos a votar a favor. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, señor Velo, señora Torrado, señora Suárez. No. Sí. Vale. Pues procedemos a votación. Votos a favor. Vale, unanimidade. Moitas gracias. Bueno, actividade de control. Damos conta das resolucións da alcaldía, se hai algunha pregunta sobre algunha. Bueno, Teñeme apagado. Digo que damos conta das resolucións da alcaldía, tanto das que correspondían a este mes como as que quedaron pendientes da sesión de decembro. Se hai algunha consulta sobre algunha. Vale, mocións de urxencia. Vale, rogos e preguntas. Señor Rodríguez. Gracias. Bueno, con data de agosto do ano 2018, publicouse na plataforma de contratación pública de Galicia a seguinte licitación. Contrato de servizo de asesoramento xurídico para o Centro de Información á Muller do Concello de Boiro. Pouco despois, no mesmo mes de agosto, publícase tamén na mesma plataforma a licitación do contrato de servizo de asesoramento psicolóxico para o Centro de Información á Muller do Concello de Boiro. En datas subseguintes, o procedimento continúa, de maneira que, bueno, por abreviar un pouco, en novembro aproximadamente do ano 18, as empresas que son declaradas como gañadoras ou como mellor oferta son requeridas para que presenten, por unha parte, o seguro de responsabilidade civil de 240.000 euros, así como a garantía, o sea, a porcentaxe correspondente de garantía, o aval para optar ao concurso. Na parte que corresponde ao asesoramento psicolóxico, a empresa en cuestión, G&G, é requerida polo Concello, o personal da Concellaría competente para concretar o comezo dos traballos, celébrase unha reunión co Concello onde se dan instruccións para o comezo do servizo á espera de que se axudique o servizo xurídico. Ben, a partir de aproximadamente o mes de novembro, no que as empresas presentan os correspondentes avales a documentación que se lle require, non hai ningún tipo de comunicación coas empresas. Estamos falando do ano 2018, ollo, non do 19, para que vexamos o tempo transcurrido, para que sexamos conscientes desto. Entón, a vista desta situación, quero plantexar as seguintes cuestións. Por unha parte, como se está a prestar o servizo na actualidade? Si realmente o servizo sigue existindo, en que condicións están prestando as empresas ou a empresa que o fai? E, por outra parte, poñer de manifesto o que parece un evidente incumplimento da lei de contratos do sector público. Realmente entendemos que se está lesionando de unha maneira grave os intereses dos licitantes, en este caso empresas, nas que, por outra parte, me consta que algunha delas contrataron a algún traballador con motivo de ter gañado o concurso para que logo, sin mediar ningún tipo de explicación, notificación ou comunicación, este concurso fose resolto. Por lo tanto, requerimos ao Goberno para que nos dea conta de cal é a situación actual deste concurso e deste servizo. Gracias. Moitas gracias. Eu creo que Beatriz, que era a concelleira nese momento, pode che poñer en antecedentes, digo eu, como foi a situación dentro do 2018 e depois a segunda pregunta contestaremos nos como está na actualidade, digo eu. De acuerdo. Bueno, yo voy a contar lo que yo viví, ¿vale? Que fue mucho. Se licitó, es cierto, se licitó porque la situación de la abogada y de la psicóloga
bueno, había llegado a su fin el contrato que se le había hecho, se habían hecho renovaciones, en secretaría me habían comentado y en personal que no se podía renovar como se estaba haciendo hasta ese momento, que era por invitación. Entonces se licitó el servicio, hubo una empresa que ganó la parte jurídica y una empresa que ganó la parte psicológica. Eso fue efectivamente a finales del 2018. Se fue alargando un poco el tiempo porque entrábamos en el periodo de justificación de la subvención del CIN, y la justificación de la subvención del CIN, que es entre enero y marzo, es una época en la que tienes que conocer muy bien lo que tienes que justificar, porque hay que justificar horas. Sí se habló con la empresa porque hablé yo personalmente con la empresa que había ganado la licitación de los psicólogos. Creo recordar que también Severino se puso en contacto con ellos para decirle que, bueno, que íbamos aplazándolo. En principio iban a empezar en diciembre, después iban a empezar en enero. Realmente, bueno, la cosa, y aún sigue la cosa así. Yo cuando me marché, bueno, cuando se ganaron las elecciones, pero se perdió el gobierno, yo sabía cómo quedaba el CIN. Yo comenté que eso no podía seguir así, porque eso tarde o temprano pues las cosas iban a estallar, porque lógicamente había empresas que habían ganado y que no se iban a quedar, me imaginaba, porque yo no me quedaría sin ganar sin acceder al concurso. Tengo entendido que la situación sigue exactamente igual como yo la dejé. Hay una abogada y una psicóloga que no sé si tienen contrato o no, no lo sé. Pero es que la misma situación que está pasando en el CIN pasó con las trabajadoras sociales, con las 2 trabajadoras sociales que ahora mismo están cesadas y que desde hace un año se sabía que a 31 de diciembre las iban a cesar, porque ya hubo una prórroga a 31 de diciembre del 2019. Nosotros habíamos llegado al acuerdo de que se iban a sacar a concurso esas plazas para que a 31 de diciembre del 2019 no quedara como está ahora el servicio, o me comentaron que estaba el servicio, con 2 personas, una administrativa y una trabajadora social, atendiendo la peor época de servicios sociales, que es la justificación de todas las subvenciones de todos los usuarios. Y eso es lo que hasta aquí puedo leer. Yo a partir de ahí, pues lo que tengo a partir de abril son oídas, pero no tengo conocimientos más. Hasta aí es donde yo tengo. Bueno, a súa contestación, a verdade que se viña facendo malas cousas, acaba de explicarlo moi ben. A nosa intención é que o 31 de marzo, que finaliza a directora, pois facer coincidir a psicóloga abogada a rescindir o tema do servicio e adjudicar o tema da licitación para facer coincidir o fin da directora, psicóloga e abogada, a empezar un novo ciclo, porque, bueno, se estaba incumplindo, como ben dixo vostede, o procedimento. O procedimento síguese a incumplir. Non hai ningún tipo de compensación. Non só iso, é que as traballadoras fixeron unha demanda. No juzgado hai demandas, non só da psicóloga abogada, sino tamén das traballadoras sociales tamén, que xa estaban presentadas as demandas, e efectivamente o 31 de diciembre se comunicou o fin de contrato e se meteu mentre non se regularice o tema, se meteu outra asistente social. Neste momento hai 2 asistentes sociales. Entón, pois a situación que explicou Beatriz. Nós o que queremos facer é coincidir o fin da directora e todo o equipo para empezar un novo equipo de cero, como non podía ser. Vale, gracias. Non sei se hai algunha pregunta máis. Ahora, deixa de ver, sí. Vale, diga. Bueno, boto aquí de menos un punto onde dice informes do alcalde. Como era tradicional. Xa hai anos que se deixou de facer, pero o alcalde ten algo que decir. Eu vou recordar luego, porque estuvamos falando, decir que a emisora estaba facendo ese programa para abrilo,
preparando o programa, despois vai ter unha reunión, e, ademais, non é alcalde. Estamos falando do tema da radio, que eu primeiro dixen que voto de menos o punto de informe do alcalde que tiñas que dicir o que eu estou dicindo agora, que é que a radio se está facendo un programa, se vai abrir. E tamén que, bueno, non vou a máis nada, pero isto é importante, porque a mí estamos preguntando a xente cando abre a radio, a radio está listo xa está aí todo, funcionando. Bueno, funcionando non, están aí os aparatos, pero está a punto para largar as nosas opinións por aí, e dos colectivos ciudadanos. Pero hai que facer un programa que están facendo. Nada máis. Gracias, señor Velo. Teremos eso en contra. Non, é colaborar, nada máis. Bueno, venga, non sei se ratifica o que di o señor Velo. Non sei se a información que dá o señor Velo é apropiada, porque a nos se nos dixo que Radio Boiro abriría o 16 de decembro. Un das preguntas é cal foron as cuestións que impediron que se abriran esa data, porque puxeron en concreto unha data ao respecto. Eu case vou vos dicir todas, ou como que irades, unha a unha, ou vos vou dicir todos os rogos e preguntas. Como preferides? Todas xuntas, vale. Bueno, pois unha, a de Radio Boiro, outra, con respecto ao coidado e ao cumplimento da normativa en materia de normalización lingüística, indicarlles que hai un letreiro, que ademais é de nova colocación, que é no cruce que vai a Triñáns, e os topónimos, según a Lei de Normalización Lingüística, teñen que ser en galego, e ali está en castelán. Prego que se sustitúa para cumplir a Lei de Normalización Lingüística, ao igual que considero que os colectores de aceite ben poderían dar as indicacións do uso tamén no noso idioma, que é a lingua propia deste país, que están en castelán. Seguimos de colectores, un robo, hoxe co temporal, pero en outras cuestións hai moitos colectores que están que saíron voando dos distintos puntos. Pregaría ao goberno que faga un plan de anclaxe generalizado a todos os colectores, e en particular houbo a presa de trasladar o mercadillo a costa de que nós efectivamente pensábamos que había que facelo ese traslado, pero facelo con tempo. Un dos colectores que caeu precisamente foi dos que trasladaron a zona da Avenida da Constitución, que mesmo hai fotos por aí que estiveron a punto de facer danos e desperfectos a un vehículo particular ali na Avenida da Constitución, co cal ou ben os retiran dali e os levan no momento do mercadillo, ou ben os fan o anclaxe, porque aí efectivamente na Avenida da Constitución hai moito tránsito, e hoxe salía nas redes sociais, pero mesmo é alguén dos meus compañeiros o que caeu diante do seu propio vehículo. Varios de pasos de peatóns. En Bealo houve unha moción que trouxéramos con varias cuestións de Bealo co anterior goberno municipal, que se aprobou por unanimidade. En concreto, había un punto que non se chegou a executar dos acordos desa moción, que era un paso de peóns na estrada que vai da Mañecida a Beluso, a altura máis ou menos do Demo, xusto ali no cruce. Non lo están pedindo os veciños, e mesmo que se acondicione, pois o acceso está pintado, pero apenas se ve. Hai ali persoas que viven, que además que teñen mobilidade reducida, e que ao mellor o pouco trayecto que fan é desplazarse da súa casa ao entorno da zona do Demo, do Pinalmar e do vai a esa zona. Entón, hai outro paso de peóns que ainda onte houve un atropelo, que tamén consideramos que está en mal estado, é no cruce, na carretera que vai a Banqueiro, no cruce que vai a Aldea da Boliña, que aí xa houve algunha desgracia a maiores, fai uns anos, pero que acaba de haber un accidente recentemente, e creemos que non hai unha visibilización suficiente e hai que reforzalo
aí. Volvemos a insistir, xa o fixamos co Partido Popular, non vamos a ser menos co Partido Socialista, que a ponte que está ali ao final do paseo do Río Obreiro, á altura do pabellón de Barraña, que pasa por riba a auga, que busquen solución. Fai 2 meses un compañeiro noso volveu a insistir en que se tomara algunha medida ao respecto, que se levara un proxecto ou algunha actuación que permita que en estas riadas que non pode pasar a auga por riba da ponte. A auga ten que pasar por debaixo da ponte e non ao revés. Esa auga está en garantía, Pois, efectivamente, aquí eu tiña anotado que exijan as responsabilidades a quen competa. Si eran los técnicos, recordo con Diáguez falar desa cuestión de que los ingenieros eran moi listos, pois igual non foron tan listos, entón facerlle exigir que se acometan esas actuacións. Xa o trouxemos en outras ocasións que actuacións se realizaron en relación á situación de Boiromar, dende que o preguntamos fai 3 meses, e, por outra parte, tamén que actuacións se están levando a cabo na zona, como xa indiquei en outro punto, de problemas de salubridade, na zona de Robustiano, a intersección Robustiano Pérez del Río con Pablo Iglesias, ou na zona de Rañó, que hai moitas queixas de veciños, que hai problemas con ratas e problemas de insalubridade nesa zona, e porque está cortada a rúa de Robustiano, que leva desde o... É Robustiano, si. Perdón, si, Francisco del Río, si, perdón. En Rañó, e según están dicindo os veciños, no mesmo punto. Entón, expliquen que actuacións realizaron a este respecto. Non sei, xa teño todas, non sei se anotaron todas. Igual o meu traballo. Tomar nota dos rogos e contestar a actuación de Francisco del Río Romero, que ali ao lado do pozo de saneamento que está xusto enfrente da floristería. Houbo unha baixada do terreno e, bueno, considerouse apropiado, en principio puxoxille unha plancha, pero iso cada vez iba máis para baixo e considerouse apropiado cortar, e levouse a cabo a obra esta semana pasada. Está hormigonado, está deixando que frague e, bueno, non sei se asfaltou, se non asfaltou. Pois o motivo, cando se pensaba que era unha deficiencia do pozo de saneamento, o que se encontrou foi algún nido de algún animal non conveniente, que parece ser que foi o que motivou, aínda que parece que é increíble, a caída do asfalto da parte superior. Entonces, bueno, inténtase corrixir, hormigonouse a zona para que non volva a pasar o mesmo. Cambiouse unha tapa, que esa tapa había algunha queixa, según nos indicaron, a nos chegou, pero bueno, había algunha queixa de que esa tapa producía ruído ao paso dos vehículos por encima, entón modifícase a tapa, quítase a que había e ponse unha destas que non producen ruído ao paso dos vehículos. E, a ver, se non se, repito, non me chegou notificación de que xa estuvera asfaltado, hormigonado sí, estaba fraguando, como xa dixen, hormigónase nos próximos días en canto o tempo permita para deixar xa o paso libre aos vehículos. Eran ratas. Bueno, yo no pude estar porque, bueno, nosotros no tenemos... también tú. Vale. Rogos, non sei que pregunta me traslada. Sí, a ver, a situación de Boiromar xa estuvemos facendo os trámites necesarios para localizar os propietarios. De feito, se pide unha nota ao registro para tal, bueno, parece que é de Madrid, pero non damos intentado localizar. Parece que compraron 3 empresarios da zona, pero non aparece registrado tal, e estamos facendo indagacións para intentar localizar os propietarios. Non somos capaces.
E llevamos 2 meses, antes de que salieran nas redes, que xa estábamos nos traballando ese tema. De feito, fai tempo que se pide esa nota para saber os propietarios, os registros. E Radio Boiro? Sí, mira, Radio Boiro, caso que non deu tempo, ainda hasta final de ano se estuveron facendo as pruebas. Agora sí está xa lista e agora estamos con José mirando a ver que propostas de tipo de radio para depois falar con vos e mirar a ver. Vale. Non, velo. Nada, respecto dos contenedores, estamos amarrando, está o ferreiro facendo os amarres e se están continuamente, non todos os días, pero todas as semanas amarrando contenedores e se está traballando en eso. É algo prioritario que vamos a facer. Gracias. Ben, pois eu teño un rogo e unha pregunta. O rogo, coincide co Boiro Novo, que é que a cartelería todo o que salga do Concello que sexa en lingua galega. Non me digo só polo dos contenedores, senón que aí atrás tamén houve unha colaboración co hospital por un tema da diabetes, na que o Concello colaboraba poñendo o local aquí abaixo e tal, e a cartelería toda non estaba en lingua galega. Entón, ainda que sexan con convenios con empresas tal, que se exixa que o fagan en lingua galega. E a pregunta ten que ver con a arqueta que hai en Cima de Vila. Presentamos fai algo máis dun mes, agora non teño aquí o escrito, non recordo a data, polo rexistro, que se mirase por esa unha arqueta que está encima de Vila ali ao lado de Car Music, porque desborda agua continuamente, que ainda que está na vía pública, pero tampouco sabemos se é de alguna comunidade de propietarios de veciños. Vemos que pasado o tempo continúa igual, non o digo só por hoxe, que hoxe seguro que desbordaron moitas arquetas, senón porque cando incluso chove moito menos sempre está botando por fora, entón quería saber que actuacións se fixeron para solucionar eso. Gracias. Sí, con respecto á pregunta, douxe trasladou á policía para que emitise informe de que efectivamente o que ali se estaba denunciando era así. Todo indica que se trata das baixantes do edificio que non están ben conectadas á rede xeral, entonces que lle corresponde aos propietarios do edificio correxilas. Unha vez que teñamos informe de policía, trasladarase á comunidade de propietarios que a corrixan ao menos tempo posible a actuación. Non recibimos todavía o informe de policía de que eso se estaba a producir e que a problemática, como digo, como se estima que pode ser, corresponde á comunidade de propietarios que teñen un enganche mal realizado ao colector xeral. Sí, yo quería hacer una pregunta que no es necesario que me conteste ahora porque supongo que no sabrá el importe exacto. Me la puede hacer por escrito. La contestación es en cuanto a la radio. Parece ser que se ha pagado una factura de en torno a unos 15.000 euros masiva antes del 31 de diciembre y el resto se va a presentar ahora, con lo cual sería un fraccionamiento de contrato y si es a la misma empresa. Non, la factura é unha factura única, non hai fraccionamiento. É unha única factura e, efectivamente, sí, creo que son a totalidade de 17.000, non chega aos 18.000, 17.000 e algo. Moitas gracias.